As Torres de Oeste en Catoira prepáranse para o verán. O acceso peonil emblemático conxunto histórico por debaixo da ponte ven de ser recuperado. A senda atopábase xa en moi malas condicións. Era moi necesaria porque a parte peonil estaba abandonada e se recuperou toda esa parte peonil, pero tamén a señalización que tamén se financiou en esa cantidade, dentro desas cantidades, que é moi importante para chegar aquí á zona monumental. A intervención supuxo un investimento de 34.000 euros, dos que a Xunta puxo 22.000. Dende o Goberno galego felicitan o local pola actuación. A verdade é que o Concello de Cantoira plantexou un moi bo proxecto para dar acceso peonil á zona das Torres. Antes, pois, para acceder a este espazo no que estamos hoxe, pois facíase nun vial lateral onde podían acceder coches e demais, é dicir, unha pista de zorra. Que acontece? Pois ora o que fixeron foi unha recuperación do espazo que hai xusto por debaixo da ponte. Ademais, tamén se levaron a cabo tarefas de mantemento na Capela de Santiago. Se colocou unha campana que habían roubado no seu momento, se arreglaron as ventanas que tiña a propia capela e tamén as portas da propia capela. Ao mesmo tempo, o Concello ultimou os preparativos para a inauguración do Centro de Activación Cultural das Torres de Oeste. O Goberno local pediulle á Xunta colaboración para dotalo de máis contido. E plantexamos ao delegado que a ver se nos pode axudar para a musealización, posto que hai moito material en distintos museos de Galicia referente ás excavacións que se fixeron nas Torres de Oeste e queremos facer réplicas e tal. A previsión é inauguralo en agosto, coincidindo coa Vikinga.